Altri non, porque non, basicamente porque é unha mentira moi grande, e altri conta mentiras, como por exemplo facer pasar por fibra verde algo que é simplemente unha mega fábrica de celulosa. Simplemente solo un tercio dos 600.000 toneladas de ano de produción se vai a dedicar a producir de fibra vegetal biocel, o resto é unha celulosa pura e dura como en outros momentos. Porque basicamente é un engano, non? É unha cousa que iba a ser que se leva 2 anos facendo unha propaganda de que isto era como prácticamente unha fábrica de transformación de roupa, de reutilización de roupa usada ou algo así, e pasou a ser unha pura celulosa. Entón, é algo É que... porque isto vai incidir en un aumento da superficie forestal de eucalipto en Galicia, que xa está no 28% da superficie forestal, simplemente con dúas celulosas como a de Pontevedra e a de Navia. Entón, iso vai incrementar moitísimos os efectos negativos que o propio cultivo de eucalipto ten en toda Galicia. Entón, é algo que mesmo os que vivimos aquí nos sentimos moi aldraxados e digamos, sentimos unha vergonza allea porque se nos engane desta maneira, non? Como un proxecto que non é o que realmente é. E ao final descubrimos, despois de 2 anos de, digamos, de preguntarnos que é o que queran facer, descubrimos que realmente este é unha celulosa e xa sabemos o que teñen consigo as celulosas. Bueno, a nivel ambiental, digamos, este tipo de industria, de mega industria, é totalmente incompatible. O afectación sobre a biodiversidade, sobre a flora, que na evaluación de impacto ambiental ocultan determinadas localizacións de exemplares de especies endémicas e moi ameazadas na Serra do Careón, é patente. E ademais, moitas outras especies acuáticas que viven no río Ulla, moitas libélulas, invertebrados, peixes, unha fauna moi rica que ten o río Ulla antes de chegar ao encoro de Porto de Mouros, que probablemente desaparecerán ou mincuarán as súas poblacións debido á contaminación que esta fábrica podería realizar na zona. O estudio de impacto ambiental non é riguroso do punto de vista científico nin do punto de vista académico, o estudio socioeconómico non está ben construído e tampouco está ben feito do punto de vista científico o informe de impacto ambiental, non? Esos son, creo que, razóns suficientes. Despois hai outras razóns xurídicas de feitos que considero negativos tanto para o territorio donde se instala como efeitos ambientais negativos, efeitos na paisaxe, efeitos sobre o patrimonio. E altri non tamén porque está no peor sitio para localizar este tipo de industrias, que rodeado de zonas de especial conservación e con endemismos botánicos moi importantes a nivel de todo o estado, como por exemplo todas as especies botánicas que viven en rochas ultra básicas como é na zona sur da Serra do Careón. Entonces, por a afectación ao excesivo consumo e vertido de augas residuais no tramo alto do río Ulla, que é un río fundamental para a economía de Galicia, solamente tendo en conta toda a produción marisqueira de Ría da Rousa. Feitos sobre as persoas, ou feitos sobre ecocidios, sobre os seus sociosistemas, sobre a estrutura social da xente, sobre as 4.000 explotacións gandeiras, etc. Hai inúmeras razóns que creo que despois de analizar a autorización ambiental integrada e o estudio de impactos, que a mí me levaron a escribir varios informes en relación con este proxecto. E hai outro que me parece importante, que a solicitude que se estaba falando agora relativamente ao PERTE, o Plan Europeo de Resiliencia, os fondos Next Generation, fixen unha análise bastante exhaustiva se cumplía ou non as condicións, porque eles están presentando solicitando 250 millóns de diñeiros dos europeos para a descarbonización, e no meu informe considerei que había
bastantes razóns para non considerar financiable con eses diñeiros públicos do PERTE, no? Como xa foron advertidos por outros técnicos incluso do Estado español. No? Las últimas tecnologías en cuanto a ¡Al pino! ¡Al pino! ¡Al pino!